O Centro Tecnolóxico do Clúster de Acuicultura de Galicia, situado en Punta Couso, no concello de Ribeira, leva anos traballando para desenvolver proxectos que melloren a competitividade do sector. A principal aposta de futuro pasa pola aplicación da máis avanzada tecnoloxía no cultivo de 3 especies principais: rodaballo, linguado e troita. En Galicia vamos a desarrollar 3 especies fundamentalmente, que son o rodaballo, o linguado e a troita. Pero a tecnoloxía que se vai a aplicar é completamente diferente ao que se ha aplicado no pasado. Son sustentables, son integradas no paisaxe, son en recirculación, son sistemas tan sostenibles, con unha tecnoloxía tan avanzada que só existe aquí en Galicia, non existe noutro sitio. E son inversións tamén moi poderosas, porque a tecnoloxía leva implícita inversión. Inversión en tecnoloxía, inversión en capacidade, inversión en formación, inversión en capacidade humana. Nos estamos en programas de intentar captar talento, intentar decirlle aos xóvenes que están agora estudando, que pensan estudar, que a acuicultura é unha oportunidade para eles. O conselleiro do Mar tivo ocasión de coñecer máis en detalle as inversións previstas polo sector en Galicia a curto prazo e comprometeuse a apoiar dende o seu departamento a un sector que crea preto de 6.000 postos de traballo e factura unha media de 200 millóns de euros ao ano. Estamos dun clúster, dunha acuicultura que reporta máis de 5.600 traballadores, que son os que agora mesmo están vinculados á acuicultura en toda Galicia, polo tanto son moitas as familias que viven dela. Falamos dunha acuicultura que está a facturar pois dunha media superior aos 200 millóns de euros anuales. Tivemos o maior récord foi no ano pasado, no ano 2022, que foron cerca de 256 millóns de euros. O clúster fundado hai máis de 20 anos engloba na actualidade a empresas acuícolas non só de Galicia, senón tamén de toda España e Portugal. Os seus asociados representan o 85% da produción de peixes planos de toda Europa.